Estás a escoitar unha emisora asociada á Rede de Medios Comunitarios. O poder da comunicación é o teu dereito. Bueno, moitas gracias primeiro por convidar a Cuac a este evento. A verdade é que tivemos algún problemilla para chegar ata aquí, pero agora que xa estamos, pois, bueno, parece que é interesante todo o que se está xestando aquí. E nada, agradecervos pois, este pequeno espacio e imos a comentar un pouco o que facemos aquí en Cuac. A miña parte, precisamente, tócame falar de arquitectura, de un pequeno proxecto que fixemos nunha esquiniña da emisora, que cando mo encargaron ou me dixeron a ver se nos podes botar unha man, alguén bautizou como unha caixa máxica onde se escoitara o silencio. É un proxecto onde o que tentamos é aislarnos do mundo e facer un estudo de grabación, non? Para os que non coñezades Cuac, podes facelo? Esta é a universidade, o campus da Zapateira, a parte máis alta. Vedes a Universidade de Arquitectura, aquí nesta esquiniña. E Cuac é un pequeno proxecto que fixeron agora unha cuberta de madeira, os de estruturas, o departamento de estruturas, para cubrir unha pista que había aí con uns pequenos vestuarios. E o colectivo foi invadindo ese espacio dos vestuarios, colocou aí antena, e nada, poquinho a pouco vai colonizando cada vez máis. Este proxecto que ides ver pois, é unha pequena parte dese puzzle onde van encaixando pois, as distintas necesidades que ten primeiro un colectivo como Cuac e despois un colectivo onde hai unha emisora de radio como pode ser Cuac FM 103.4. Entón, para que tamén os fagades unha idea da distribución, esta é a ala que temos agora mesmo en uso, consta dun almacén, dun estudio de emisión que é o Couso, non? José Couso. Despois o que é a zona de control, que é a zona ampla que queda no medio, redacción, que é un espacio tamén novedoso que dende que está na emisora ha estruturado moi ben todo o funcionamento da propia emisora. Esa nesta esquiniña pois é o estudio Alexandre Bóveda, que é o estudio de grabación, pero que tamén se emprega nalgúns casos puntuais para a emisión, non? Despois os servicios que, bueno, que non teñen maior interés, non? Agora vou amosar o proxecto que me encargaron, é un pouco un 3D co que intentaba pois animar a xente nunha asamblea para construir isto entre todos, porque bueno, eu a verdade que fixen dous planiños, pero realmente o mérito de todo isto pois o ten a xente que estivo aí traballando elevando isto do mundo da teoría ao mundo da práctica, non? Entón, bueno, este é o 3D con que tenté motivalos, primeiro a planta. Despois falaremos dela porque, bueno, é unha planta así como moi estruturada, moi limpiña, a primeira idea que se pode ocorrer a calqueira, non? Organizar o tránsito das persoas e aproveitar ao máximo ese espacio mínimo que temos para meter o maior número de locutores dentro dun espacio tan confinado, non? Un pouco tamén ver como estruturas pois o paso e a entrada do rebaño aí á sala interior e despois constructivamente facer o que é a idea conceptual, constructiva, é facer unha caixa dentro de outra para poder aislar, non? Por eso vedes que é, pois eso, tamén os dibuxos, unha caixa dentro de outra. Vai pasando, Fernando, que agora é moi así unha secuencia moi sinxela. A primeira idea que tivemos pois foi botar polistireno expandido para aislar esa primeira envolvente que xa tiñamos, que eran as paredes. Despois ocorreu-senos unha idea que era, pois, polo menos peculiar, porque non optábamos, bota un poquinho para transfer, non optábamos os sistemas estes de aislamento que sempre che venden as casas comerciais, que soen ser a lo mellor moi efectivos, pero sí moi caros, e nos inventamos unha idea que gustou bastante, pero que ao final tivemos que descartar, non? Que era botar nesa lámina de polistireno, facer os recortes, e utilizar os tubos estes de instalacións urbanas como amortiguamento da propia caixa da parte do char, non? Entón había en batería pois un montón de tubos de instalaciones para facer que esa caixa fose flotante e non tivese ningún contacto tamén co char, non? Entón, bueno, agora sí que a secuencia sí que vai máis rápido. Era a primeira tarima, pois eso, que ía no aire, tiña como 3 centímetros
de cámara para non tocar co chan e non captar vibracións, sobre todo do autobús que pasa moi preto, aislar a primeira envolvente, facer despois un entramado de madeira aproveitando este solado, esta tarima, de tal maneira que a estrutura fose flotante tamén xa dende abaixo, vai pasando se queres. Despois, facer un cerramento interior de madeira para condicionar acústicamente tamén polo interior. Despois, esta segunda envolvente da caixa de dentro, da caixa máxica, pois meterlle polistireno expandido para ter tamén outra elemento aislante que ademais fose de outra densidade para amortiguar algún efecto que poidese xenerarse aí de armonía entre as dúas paredes, non? Vai pasando. Despois a fachada pois era con pladur e aí sí que xa facíamos pois unha fachadiña máis en relación co que xa había na propia aula. E xa por último a mesa de control, que sería pois eso, aproveitando o abatemento da porta, pois un pequeno corte, e eso, que tamén algún de dentro da caixa podese sair a falar co control sin ningún problema, non? Despois temos a mesma secuencia, pero xa dende outra vista. Agora, en vez de montar, pois desmontamos para deixar as cousas como estaban. Decir que, bueno, esta era a idea para motivar, sobre todo, a todo o conxunto do colectivo. E nada, o que pasou, agora pasamos a este planiño. E o que foi a grande lección para min como arquitecto, pois tamén foi esa idea que eu tiña de que o control tiña que estar diante, e os locutores dentro da caixa. Abortamos esta idea e cambiamos esa mesa, pois, por un pequeno xiro e por unha mesa redonda. Esa idea foi realmente boa porque ti cando faz un programa de radio, si tes o control e a xente un pegado ao outro, ao final non hai diálogo, senón que o interesante de un programa este máis preparado ou menos, pois é precisamente que despois empecen a cruzar pois preguntas e respostas e que a xente poida debatir e facer pois unha tertulia máis amena, non? Entón, bueno, cambiamos a zona de control. Tamén eu como arquitecto, como xa vin que o proxecto non era só miño, que era tamén de todos os demais, propusen dúas ideas e tamén as debatimos entre todos, tamén por facer que a xente participase e entrar con esa participación na parte máis complicada, que era despois levar os planiños á realidade, non? Entón, bueno, esta foi a grande lección como profesional. E agora xa dou tamén paso, dou xa a palabra a Fernando para que xa os fale do colectivo que é Cuac FM. Eu formo parte do estudio de Catro Rayas, que foi o que levou a cabo pois esta idea, pero realmente os que teñen o mérito de leválo a cabo son eles. Os deixo con Ferlo e xa sigue ele. A pregunta é, que é Cuac FM? Porque Hilde acaba de falar moito de Cuac FM. Nós somos unha emisora de radio comunitaria. E que é unha emisora de radio comunitaria? Pois, diferenciase un pouco da maioría das emisoras que coñece a xente. Están as emisoras de radio públicas, que pertenecen a unha administración, como Radio Galega, as emisoras de radio comerciais, como Radio Voz ou a Cadena Ser, etc., que son empresas, basicamente. Nós somos unha asociación sen ánimo de lucro. Temos unha finalidade social, por exemplo, a nosa finalidade é que cada persoa que queira pois pode vir a comunicar os seus pensamentos e ideas na nosa emisora. Tamén temos unha estrutura horizontal, do que vos falará máis Mónica despois, e non facemos proselitismo relixioso ou partidista. Hai que recalcar aquí que calquera persoa que veña a Cuac FM pode ter o seu propio programa de radio e participar da nosa xestión. Hai aproximadamente, creemos que hai unhas 6 radios en total parecidas a Cuac FM, non en Galicia. Non iguais, porque nestes colectivos non hai dous iguais, pero temos Radio Piratón en Vigo, a Calimera en Compostela, Radio Clavi en Lugo, Filispín en Ferrol e Radio Roncudo en Corme. Non sei se podes poñer o vídeo número 1. Resulta que, como soe pasar, temos un problema, que es que levamos moito tempo querendo ter unha licencia. Hai pouco houve un concurso, lanzamos este vídeo, de unha campaña de crowdfunding, que, bueno, espero que vos guste.
todo o posible por mellorar e dar... Ponlle as fotos, porque creo que ya quedou claro, bueno, que tenemos unha situación legal complicada. Nos hemos presentado al concurso e, bueno, en un alarde de defender el pluralismo, el gobierno de Feijóo pues concedió en Galicia licencia a Intereconomía, a Radio Voz, si no recuerdo mal, y bueno, fueron a tres emisoras comerciales, alguna de ellas ya tenía licencia en Galicia. Es decir, un espacio radioeléctrico limitado, para que haya más pluralismo, pues le damos más licencias a gente que ya la tiene. Y mientras un medio como Cuac, pues no pudo legalizar su situación a legal en este momento. ¿Cómo empezó Cuac? Pues empezó como un sueño de los estudiantes de la universidad para que tuviéramos una radio hecha por y para los estudiantes, pero con el tiempo evolucionó a una radio comunitaria. A día de hoy, pues cualquier persona, cualquier colectivo puede venir a hacer su programa de radio. Colectivos como Proyecto Cárcere, que también participa, si no recuerdo mal, en estas jornadas, pues tuvo la temporada pasada un programa llamado Ondas do Cárcere. Temos sobre 100, 120 socios e hai que recalcar que nuestra labor es voluntaria. Es decir, hacemos todo en nuestro tiempo libre. Tenemos enfermeros, abogados, economistas, tenemos un arquitecto, tenemos incluso periodistas y bueno, pues en 2009 nos juntamos una masa crítica y decidimos organizar mejor la asociación. Lo primero, convertimos nuestro segundo almacén en una redacción, como ya comentó Hilde, y teníamos dentro del módulo una habitación que no se usaba, que era una habitación de los comités y que tras unas negociaciones de una socia nuestra, pues conseguimos que nos cedieran la asociación y bueno, la asamblea de enero de 2010 se decidió convertirla en un estudio de grabación. La verdad es que era algo que creo que necesitaba nuestra emisora. El tema que Mónica seguramente os hablará después de qué uso le dimos al estudio Alexandre Bóveda. Y bueno, aquí se ve cómo lo empezamos a construir en la pista polideportiva que hay anexa. Aquí está Hilde, con otro peinado. Se construyó allí la caja en una pista que había al lado de la emisora y que no se usaba para nada. Solo a final de curso alguna facultad pues hacía ahí su fiesta de fin de curso, vamos. Pero bueno, creo que sería bueno que pusieras el vídeo 2, porque fue un vídeo que pusimos sobre todo para animar a los socios a que nos ayudaran al montaje de las obras. Un vídeo un poco épico. Lo peor de todo fue que las obras se alargaban y que no veíamos el final. O sea, a veces íbamos solo dos personas a diario en nuestro tiempo libre, cada uno iba... Uy, tenemos a Leo aquí, que el pobrino se nos está aburriendo. Y bueno, todo iba lento hasta el día que nuestro compañero Tomás dijo: la caja se sube de la pista al estudio y hay que inaugurar el 29 de enero. Entonces ahí, con 3 semanas de antelación, tuvimos que acelerar las obras y llegaron a venir a veces 20, 25 personas a ayudar. Y la verdad es que fue un trabajo del cual estamos bastante orgullosos. Vamos a ver aquí cuando ya se estaba acabando, estábamos montando la puerta, que era ya cuando veíamos la luz al final del túnel. Aquí estábamos poniendo el techo. Bueno, a veces había gente que solo subía un día a lijar o a poner tapaporos, etc. Y hubo otra gente pues, que fue muchísimo. Para mí, lo mejor de todo fue cuando después de... Esta foto es un poco rara. Cuando después de la inauguración oficial pues nos pusimos a grabar cuñas, estaba Mónica y más gente, y el ver aquello ya por fin terminado fue impresionante. Esto es, bueno, la concejala de Cultura que vino a vernos allí el día de la inauguración oficial por todo lo alto. Y nada, invitamos a un montón de gente y nada. Bueno, pues vamos allá con mi parte. Hasta ahora situaros en la caja mágica, cómo fueron las obras, y mi parte es lo que se hizo con ese estudio de Alexandre Bóveda, qué es lo que se está haciendo y el futuro que se le pretende dar, ¿no? Realmente, decía Ferlo que nuestra asociación es horizontal en el sentido de que todo el mundo puede participar, de todos los organismos, tenemos por supuesto la típica pirámide de presidente, vicepresidente, tesorero, etcétera, pero realmente nuestro trabajo del día a día es a través de coordinadoras.
Por lo tanto, todo socio puede participar, todo socio puede participar de en la manera de meterse en una coordinadora y tirar para adelante con los proyectos que está haciendo y nuevos. Indistintamente, cualquier socio también puede tener iniciativas sin entrar en una coordinadora en concreto. ¿Qué se hizo nada más inaugurar el estudio? Pues después de la inauguración oficial, ahí con todo por lo alto y los pinchos y todas estas cosas que se suelen hacer en estos casos, pues decidimos, después de comer, pues ponernos a probar ya, ¿no? Vamos a sacar el micrófono de condensador, vamos a probarlo, y salieron un montón de cosas y de cuñas, ¿no? Cuñas que nosotros no podemos emitir publicidad, son cuñas de la propia emisora. La ley no nos permite a día de hoy, la Ley General de Medios Audiovisuales, no nos permite, como hasta ahora hacíamos, hasta hace un tiempo hacíamos, que era emitir patrocinios, de manera de que pues algunos bares de la zona o lo que sea nos pagaban lo que es la emisión de los programas, la cuota de pagar el programa, por hacer un programa de radio. Y entonces lo que se hacía era de esa manera, se patrocinaba. Este programa está patrocinado por dos veces por hora, ¿no? Ya no se permite, por lo tanto ahora la única manera de patrocinio, por decirlo ahora, se llama mecenazgo, es a través de la web. Es decir, es la única manera en ese sentido en la que podemos autofinanciarnos. Cuñas. Os voy a poner una, vamos a poner ahora algunos audios de qué se hizo con el estudio de la Alessandre Bóveda. Y en este caso el programa se llama El mundo sentado a mis pies. Es un programa hecho por los jóvenes de un centro de menores, es decir, chavales que están recluidos por delitos, faltas, en un centro de menores. Es un programa que ya no se está haciendo, se hizo durante una temporada, y bueno, los chavales que salían única y exclusivamente del centro a la radio y estuvieron en el estudio grabando una cuña como esta, por ejemplo. Puedes mandarnos tus canciones favoritas, tus chistes y todo esto en elmundosentadoamispies@cuacfm.org. Otra de las posibilidades que nos permitía hacer al Alessandre Bóveda era que al no existir, bueno, la mayoría de la gente por las mañanas no tenemos una programación fija, la mayoría de la gente se dedica, pues eso, a sus trabajos, a sus estudios, y realmente por la mañana no hay una programación de socios en directo. Lo que nos permitía era hacer un programa grabado, pero que fuese en directo. Y en este caso, los programas, digamos, de humor de la parrilla se juntaron para hacer el programa despertador, los típicos programas mañaneros que despiertan al personal, en este caso, de esta manera. ¡Buenos días, Coruña! Son las 8 de la mañana, estáis escuchando Quack FM en el 103.4 y esto es... ¡Que no es poco! Es momento de levantarse, de despertarse, incluso de quedarse quieto todo el mundo, porque empieza el mejor programa despertador de toda la radio, porque empieza Quack FM 103.4, que no es poco. Y bueno, es un programa de humor, os vamos a poner así un poquito para que os hagáis una idea. El programa se llama Que no es poco, tiene podcast, por si os interesa en algún momento descargaros y echaros unas risas. Interrumpimos la emisión de Que no es poco para comunicarles un problema muy muy serio. Las matrices. Como ya saben, las matrices siempre han causado algunos problemas, nada graves. Escuchamos en este audio a Paul Johnson y, en primer lugar, y a Valentín Jiménez. Lo que no comprendo, Jimmy, es por qué cuando estábamos tú y yo en el bingo, alguien cantó línea y no me dejaron cantar columna. ¿Qué pasa? ¿Acaso el bingo solo es vectorial? ¿No se puede hacer un bingo matricial? ¿Qué ocurre en este país? Pero ha sufrido usted un problema de matrices. Tengo un problema matricial bien gordo.
Pero te operaste de las matrices, de las piernas. Efectivamente. Ay, qué pena que tuvieras matrices. De unos días a esta parte, las matrices se hallan descontroladas, fuera de sí, realizando delitos. Como relata Faustino Puerta del Sol. Y entonces llegó una matriz y mató a mi padre y violó a mi hermana. Los vecinos de la comarca ya toman medidas, como nos cuenta Jimeno Aspirador. En mi bar no dejo entrar matrices desde hace 4 años y desde entonces no he sufrido ningún atraco. Muchos otros, no obstante, no pueden reprimir su rabia y la emprenden en insultos contra las matrices. ¡Mierda de matrices! ¡Judías y matrices! ¡Las odio! ¡Matrices, las odien! Las matrices son unas hijas de puta, ¿sabes? De las matrices hasta los cojones. La policía actúa contra ellas. ¡Alto, matriz! ¡Policía! Y algunos vecinos no quieren directamente oír hablar de ellas. ¿Por qué habláis de matrices? Por su parte, el colectivo de las matrices defiende que son buenas vecinas, como así declara A.M. por N. Soy una matriz desplazada de la sociedad. Yo soy bueno, quiero ser buena. Bueno, buena. Otra de ellas, la traspuesta de AM por N, rechaza toda acusación y además alega que las matrices ya están integradas en la sociedad, como podemos ver en la cocina y el deporte. Hemos cocinado unos copos de matriz. Hoy juega en el Matriz Barça. El Matriz Arena. A la matriz. Piribiribiri. A la matriz. Piribiribiri. El vector de la ciudad. Noble y bel. Yo a Dalit, a la matriz, a la matriz, a la matriz. Para acabar este boletín de urgencia hemos obtenido de manera ultra secreta un audio de un rito matricial con humanos. Ellas la llaman un producto escalar, pero usan un nombre en clave. Diego de la Vega la acepta en sagrado matrimonio, en la salud y la enfermedad, en la independencia lineal y en el rango 3. Hasta que los espacios vectoriales los separen. Converjo. Seguiremos informando. Se quedan con que no es poco. Buenos días. A ver. Lo de matrices me parece súper surrealista. Es submatricial. Es la cuarta dimensión. Más o menos ya os hacéis una idea de qué clase de programa puede ser. Aparte de estos programas, en este caso era un programa de iniciativa, como os decía, de los propios socios, de juntarse la gente que hacía programas de humor, pero también hay programas que nosotros llamamos comunitarios, que quiere decir que son programas que propone una de las coordinadoras, que en este caso ahora es la de redacción, y a partir de ahí se lanza a todos los socios la posibilidad de hacer ese programa, de reunirse y ver a qué hora nos viene bien, de qué vamos a hablar, etc. Uno de los programas comunitarios más importantes de hace 2 temporadas y 3, es decir, las anteriores, se llamaba Arde Coruña. Era un programa en el que había una parte, una primera hora, era de 2 horas, y una primera hora estaba dedicada a los barrios de la ciudad. Y os voy a poner un ejemplo de cómo hacíamos nuestra idea de trabajar el barrio. Aparte de llamar a todas las asociaciones, a ver, asociaciones que estaban vinculadas al barrio como de vecinos, pero también asociaciones que estaban allí de pura casualidad, como podían haber estado en otro barrio cualquiera, y de cómo hacíamos, por una parte hacíamos la radiografía de barrio, y por otra el mosaico sonoro, que era irnos a la calle a hablar con la gente. Dentro de, bueno, no vais a conocer el barrio, os va a dar igual, pero es un poco para que os hagáis una idea del barrio de la Sagrada Familia, conocido en Coruña como La Safa, y sonaba así, la radiografía de barrio. O barrio da Sagrada Familia está perfectamente delimitado por 4 grandes vías. As avenidas de Arteixo e de Fisterra e as rondas de Nelle e de Outeiro. Este barrio está moi vinculado aos Mallos e a Sardiñeira e, de feito, existe unha asociación de veciños que inclúe estas 3 áreas, aínda que dende 1996 teñen asociación propia. En 1948 fundouse a Entidad Constructora Benéfica Sagrada Familia, organización moi vinculada á Igrexa e que existe aínda hoxe. Esta entidade construíu en 1954 un grupo de vivendas na Rúa Cardenal Cisneros a prezos moi asequibles.
O ano seguinte, o Concello cedeu á agrupación gran parte dos terreos desta zona para construir vivendas de renda limitada que se ergueron nas proximidades da Avenida de Arteixo. Isto foi resultado da iniciativa do exalcalde da Coruña, Eduardo Ozores Arraiz, de facer vivendas moi baratas para as miles de persoas que chegaban daquela a Coruña dende toda Galicia. O momento era bo, tendo en conta as leis proteccionistas da época e as grandes subvencións que se conseguiron. Co tempo, o barrio acabaría coñecéndose co nome da entidade que o creou. Os estatutos da organización dicían que a xente que podía acceder a estas vivendas tiña que ser moi relixiosa, aínda que na práctica, segundo din, a selección baseábase na necesidade de vivenda. Moitos baixos e locais do barrio foron construídos para dotación social, capelas, ximnasios, centros sociais. Hoxe Cáritas está instalado en varios deles. Diz que ao principio a Sagrada Familia estaba moi illada do resto da cidade, que era como un sitio aparte, o que lle deu a xente, e por extensión o barrio, unha personalidade propia. A finais dos 70, a Sagrada Familia viviu un boom urbanístico que, como noutros tantos barrios da cidade, deulle máis importancia ao cemento que aos parques. Este crecemento incluíu a construción de vivendas sociais mal distribuídas e con lugares propicios para o trapicheo, como patios interiores laberínticos. Nos anos 80, a Sagrada Familia foi un dos barrios máis afectados pola droga que invadía a cidade e tamén un dos que máis tardou en sair cara a finais dos 90. Chegou un punto en que toda a veciñanza coñecía a alguén morto pola heroína. Moita xente decidiu deixar o barrio e alonxarse dos seus problemas. A galería arredor das torres da Sagrada Familia era zona de trapicheo constante e o seu peche diminuiu o problema grandemente. Ademais, a finais dos 90 tiráronse moitas casas, sobre todo na periferia do barrio, o que permitiu que chegara xente dun poder adquisitivo superior. Isto tamén amañou un pouco o problema do envellecemento do barrio, onde a maioría da veciñanza estaba constituída polos primeiros poboadores. Fora dalgúns puntos negros, a Sagrada Familia vivía claramente tempos mellores. Porén, aínda tiña sona de zona perigosa e problemática. Esta fama e mail antigüedade das casas fixo que os alugueres fosen baixos, polo que a década pasada o barrio recibiu moita migración. Se nos anos 40 era de toda Galicia, agora é de todo o mundo, sobre todo de África e Latinoamérica. É por isto que hai varias ONGs na Sagrada e nos barrios limítrofes que traballan a integración de migrantes. Se ben é certo que o barrio aloxa ONGs de todo tipo. En xeral é unha zona moi militante. Aínda que moita xente marchou nos 80 e chegou moita xente nova, a veciñanza aínda considera a Sagrada un barrio moi familiar. É céntrico e tranquilo, con centro cívico, biblioteca municipal e dous colexios públicos. Hai escaseza de liñas de bus e tamén de prazas e de zonas verdes, estando o seu pulmón máis importante fora do barrio, no Parque de Bioño. O pequeno comercio da Sagrada Familia non cubre as necesidades do barrio, polo que a veciñanza ten que sair para completar as súas compras, sendo especialmente popular para isto a Rúa Barcelona. Teñen bastantes asociacións, moitas relacionadas con Cáritas, e un dos equipos de fútbol modestos máis conspicuos da Coruña, o Imperator. No 2008, xusto o ano en que a Sagrada Familia cumpría 50 anos, o Concello emprendeu un plan de choque para modernizar o barrio, considerado un dos máis degradados da cidade. Incluía melloras na rede de recollida de pluviais, beirarrúas, estradas, alumeado, xardinería, saneamento, rede de telecomunicacións, aparcadoiro, sinalización, mobiliario urbano, patios dos colexios, pistas polideportivas e rehabilitación de vivendas antigas. As obras remataron recentemente. Sabedes unha cousa? Na Praza da Sagrada Familia practicábase o xogo tradicional da chave e tiñan pista e todo. Pero hai dous anos, coa esperadísima construción dun aparcadoiro privado, houve unha gran polémica porque as obras puñan en perigo a pista. Non sei en que quedou a cousa, pero agardo que sobrevivira.
Se queremos que a Coruña non perda a súa personalidade, debemos buscar o equilibrio entre renovación e tradición. Bueno, máis ou menos, para que vos fagáis unha idea. E despois tamén, na segunda parte do, do Ar de Coruña, a segunda hora, empezaba con unha firma, chamamos de firmas de Ar de Coruña. Neste caso, pois, o que facíamos era invitar os colectivos de ONGs, asociacións, a que nos contaran pois, proxectos nos que estaban levando a cabo. E, por exemplo, un dos que pasou por ali, por a Zapateira, foi Arquitectos Sin Fronteiras. Firmas en Ar de Coruña. Arquitectos en Fronteiras é unha organización non gubernamental que ten unha das súas sedes na Coruña. Traballa en ámbito nacional, pero unha das súas sedes en Galicia a ten na, en Coruña, na Coruña cidade, na Escola Técnica Superior de Arquitectura. Fundouse no ano 1995. Está conformada por personal voluntaria, non só arquitectos, que traballan en tres ámbitos. Por un lado, en cooperación internacional, con distintos proxectos que levamos a cabo en Guatemala, con, por un lado, con outras ONGs como son Axur, Farmamundi, Solidaridade Internacional e Educación Sen Fronteiras, levamos un proxecto de desenvolvemento integral en comunidades indíxenas. Isto vai por un traballo de, en distintos ámbitos de mellora da, da habitabilidade, de temas de saúde, de temas de fortalecemento comunitario, no que se tratan pois, un pouco mellorar as, as condicións da, dos mayas que viven hoxe. Neste, en Guatemala tamén levamos a cabo a construción dunha planta de fabricación para que nun futuro eles mesmos poidan construir as súas propias vivendas e a construción, xunto con Educación Sen Fronteiras, dun instituto. Fai pouco tamén fixemos unha investigación cos residuos que ali encontramos de botellas de plástico, de PET, que tamén podemos encontrar aquí, de utilizalas para construir as súas vivendas. Como ali non, non existen medios de reciclase nin vertedoiros, pois podría ser un dos medidas para utilizarlos e ser económicos. Despois, en cooperación local, traballamos sobre todo aquí en Coruña directamente co personal implicado en temas de chabolismo desde fai 2 anos. Anteriormente fixéramos traballos de accesibilidade xunto con distintas outras organizacións non gubernamentais, en actualidade con temas de chabolismo. Temos contacto cos 4 asentamentos chabolistas da Coruña, tanto con Penamoa, como Portiño, como Arrañas e como a Pasase. A través de xuntanzas cos propios veciños, pois chegamos a facer distintas actividades sociais xunto con eles. Temas de gravar un documental, facer empoderamento da veciñanza, unha asociación de veciños, distintos temas que nos poderían axudar para que nun futuro estas poboacións que están en precario poidan conseguir unha saída e involucrarlas dentro da sociedade. E despois, por outra banda, desenvolvemos tamén proxectos de educación para o desenvolvemento. Nestes un pouco se intenta buscar unha sensibilización no ámbito universitario e tamén fora da universidade. Moitas veces tamén nos xuntamos con outras organizacións, como por exemplo Enseñerías en Fronteiras, xunto ca que desenvolvemos un proxecto de tecnoloxía para o desenvolvemento humano, que intenta aplicar, sobre todo, pequenos medios para que as persoas poidan conseguir maiores beneficios propios e por unha igualdade. Neste proxecto, por exemplo, estarían englobados o programa que temos en Cuac FM de Voces ao Aire, no que intentamos cada semana transmitir información do que é a tecnoloxía para o desenvolvemento humano e tamén temas de xénero e outros temas da vida social na Coruña. Tamén trouxemos a xente de Guatemala que nos contase un pouco como foron as súas vivencias de loita pola terra. E no último mes desenvolvemos un seminario na Escola de Arquitectura na que se contou un pouco co traballo de outros campos como sociólogos e outra xente que nos contaran un pouco que é a habitabilidade. Nos entendemos un pouco a habitabilidade como conseguir para todas as persoas unha mellor forma de vivir, de conseguir unha vivenda, pero a vez tamén ter unhas relacións persoais mellores e conseguir que todo eso nos poda beneficiar
a sociedade en común, non? Tamén vamos a desenvolver nos próximos días co xunto cos vídeos que fixemos tanto en cooperación local como algún que temos de cooperación internacional, distintos videoforums por aquí pola cidade, na que trataremos un pouco de ver os distintos problemas que encontramos no ámbito. E un pouco para, se queredes encontrar algo máis de información, podedes buscar na páxina web galicia.asfes.org. Son Alberto Fortes Novo, Arquitectos en Fronteiras. Bueno, supoño que os coñecedes de sobra. Aparte de o que os falaba, de cuñas, de programas dos socios, de programas comunitarios, tamén se nos ocurriu outra brillante idea. Dentro da redacción había un grupo que se chamaba Guionistas que comezou a elaborar unha especie de curso de galego para xente que xa sabe galego, é dicir, non para comezar de cero, pero sí para, en tono de humor, aprender certas cousas ou recordar certas historias. Neste caso, ao final temos conexión a internet. Bueno, de todos xeitos vou vos dar a páxina web, istogalego.org, ten tamén aplicación, ten dúas aplicacións para teléfonos móviles, isto é galego, tanto para Android como para iOS. É un Creative Commons, é un curso de galego pois divertido, de forma diferente, ten diferentes... Se ve ou non? Non? Bueno, era porque o podedes tamén ver, descargar directamente desde a páxina web, totalmente gratuito, que facemos. E, bueno, hai moitas seccións dentro do Isto é Galego, pois a outra historia de Galicia, adiviña, que sería unha sección de vocabulario, o Galegotrón, que fai unha especie de traducción así, bueno, simpática. Bueno, o que sí agora, non sei se o imos repartir agora mesmo, pero trouxemos CDs para que, bueno, para toda a xente, para que o teñades, por si vos apetece rirvos un rato, despois o repartimos, vale? E si credes que alguén que coñezades lle pode ser útil, pois nos estivamos repartindo sobre todo na mesa de normalización lingüística, en institutos e colexios, e tamén en bibliotecas, pero bueno, si coñecedes mestres e profesores que lles poda ser de axuda, pois, ou pois, as vosas propias asociacións para telo nos vosos materiais didácticos. Aparte disto, tamén nos axudou a poder, bueno, igual que invitar a Arquitectos en Fronteiras, a que outros colectivos nos pedisen audios, non? Poder gravalos. En este caso, escoitamos unha pequena cuña que nos pediu o Centro de Orientación Familiar da Coruña. ¿Cuánto sabes sobre la anticoncepción de emergencia? Es una bomba para el cuerpo y tiene muchos efectos secundarios. Puede incluso dejarte estéril. Se llama píldora del día siguiente porque tienes ese tiempo para tomarla tras la relación de riesgo. Y lo que hace es provocar un aborto temprano. Se llama anticoncepción de emergencia. Hay que tomarla antes de 3 días desde la relación de riesgo y lo que hace es evitar que se inicie la gestación. Si la tomas más de una vez, es más peligrosa y mucho menos eficaz. Las menores deben ir acompañadas de sus padres para conseguirla, y encima es especialmente dañina en chicas jóvenes. Puedes conseguirla sin receta en tu farmacia por menos de 20 euros o gratis en la Casa del Mar y en el Centro de Orientación Familiar. ¿Cuánto sabes realmente sobre la anticoncepción de emergencia? Infórmate sobre esto y mucho más en el Centro de Orientación Familiar. Llama al 981 18 42 72. Recuerda, 981 18 42 72. Bueno, e que queremos dicir con estes exemplos? Pois que non só a xente que formamos parte de Coac FM podemos utilizar a radio comunitaria de todos, sino que todo o mundo ten dereito a comunicar, como xa dixeron antes vemos meus compañeros. Eso quere decir que tanto colectivos como persoas individuais que teñen algo que decir, poden facelo. O estudio está aberto incluso, pois eso, xente, pois músicos que podan gravar as súas maquetas. En principio está pensado para xente que non teña ánimo de lucro, é dicir, que se si vamos a vender as maquetas, pois xa é outra historia, xa ten que ser, pois eso, con temas, bueno, habría que valorar, non?
si o alquilamos, por decirlo de un xeito. En principio non se fixo, non? Agora mesmo estamos metidos pues, noutra historia. É dicir, temos que darlle máis futuro a Quark, non me olvido de que vamos crecendo, agora mesmo, aparte dos módulos que vichedes, pues, Ilde vos contou que había dous módulos, nos temos como colonizado un, e agora mesmo estamos xa colonizando outro, onde temos unha proposta na que pues, se cadra o ano que ven vimos con ela, que se chama Escola de Radio, que hai en nada. O módulo de enfrente, pues, queremos acondicionalo tamén pues, para dar formación, non só aos nosos socios, sino a toda a cidade. Vamos poñer agora un vídeo que nos conta este novo que le chamamos Reloa. Tamén é moi épico, somos moi épicos en Cuaje. Sí, este é moi, moi épico. Bueno, como ben vedes, o 29 de xuño xa pasou. Temos que decir que estamos moi contentos coa proposta da Asamblea Participativa, que somos sobre 120 socios e socias. Máis de 20 persoas están traballando todos os días en Quack FM e todos os socios participan activamente facendo programas comunitarios e o seu propio programa, é dicir que todos os socios están moi activos na emisora. O que se pretendeu facer foi incrementar esa participación para medrar todavía máis. Estamos nun proxecto, bueno, antes de esa emisora, de esa asamblea fixose un proxecto de un Future Workshop, un traballo de encerrona de fin de semana traballando arreo para intentar darlle unha volta a esa estructura. No verán, durante o verán, fixose unha nova reestructuración de coordinadoras, e naceron dúas novas coordinadoras, que para Carmen, aproveito xa para contarlle, ainda que vamos a contar agora na asamblea de setembro, vou me chivar aquí antes de nada, que serán comunicación e formación, que por suposto terá que ser ratificado pola asamblea, que cerca ainda co chive non fago nada, non? Bueno, non sei un pouco máis, convidarvos a que vexades as páxinas web, a que consultedes o Facebook, e sobre todo invitarvos, non sei se desde aquí hai xente que ten podcast en galego ou non en galego, pero, por exemplo, unha das cousas que si cumplimos os medios comunitarios é a lei, en sentido de que a lei di que a metade da programación dunha emisora de radio en Galicia, tanto, bueno, pirata xa non podíamos dicir, non? Pero, pois, comercial, como municipal, como, neste caso, medio comunitario, ten que ser a mitad en galego. Moitas das emisoras comerciais non o cumplen. Non o cumplen porque o que fan é enganchar con Nacional, e, polo tanto, ali non se fala en galego. Non si o facemos. O facemos gracias á redifusión dos nosos propios programas en galego, e tamén por coller podcast en galego pois, de xente que non lo permite. Así que si tedes algunha persoa que saibades que ten un programa e que pode ser interesante, pois xa sabedes, nos poñedes en contacto con eles. Fixemos tamén, cando o momento da licencia, no que agora mesmo estamos inmersos, xa con isto remato, creo que me faltaba, simplemente decir que agora mesmo, pois eso, non nos deron a licencia, estamos tamén, ao mesmo tempo que nos presentamos a licencia, tamén fixemos un pleito, porque non estábamos de acordo coas bases, eso de que nos botaran fora así de primeiras, non nos caeu nada ben, e ainda estamos esperando, é dicir, as licencias se concederon sin esperar o fallo dos xuíces. Por iso tamén se fixeron estes vídeos de apoio. Bueno, pois agora mesmo estes vídeos están parados, aínda que moita xente aínda xa nos sigue mandando apoios. Decirvos que se cadra, estaba dicendo aí un momento, un plan superpositivo, que igual o ano que ven viñamos coa idea do estudio e tal, e tamén podo pasarme a outra banda, que sería a de supernegativa, é dicir, se cadra o ano que ven non existe Quack FM. Non porque nos non queramos, sino porque agora mesmo, con este tema das licencias e a concesión de licencias, peligramos no senso de que en Ferrol deron unha radio pegada a nós, claro, esa é legal, polo tanto, como non somos alegales e non nos contemplan, estaríamos borrados do mapa porque as ondas son así, é dicir, eles emiten e nos marchamos, quedamos tapados por elas. Entón, se cadra, igual non existimos, ou igual nos pasamos a outro sitio, o que si temos claro que vamos a seguir, aínda que sexa só por internet, así que vos convido a que tamén nos sigades en quackfm.org para ver o que nos acontece no futuro. E con isto, penso que nos rematamos o que é a nosa exposición e damos paso, non? A unha debate, preguntas, eu que sei, o que vos queirades.
Y si no quiere ver nada, no sé. ¿Cómo? ¿Estás en la universidad, verdad? Sí, hasta... ¿Cómo hay relación con la universidad de la institución? Es decir, ¿ustedes ven, por ejemplo, las enseñanzas licenciadas? A ver, ¿cómo te diría eu? Pasaron bastantes rectores distintos, de distintos partidos, desde que Cuac FM está en a Zapateira. Nos empezamos a emitir desde unha emiso, bueno, desde unha, un sitio que eran en filoloxía, pero era económicas, antigua económicas. Cando pasou a ser filoloxía, construíron ali a biblioteca e de repente nos desaparecimos. Igual eles nos querían quitar así dun plumazo sin decirnos nada, pero nos chegamos e dixemos todo isto vai a ter que ir a algún lado, dinos en donde, pues, o primeiro almacén, e desde aí colonizamos o resto do espacio. Agora mesmo temos unha firmado, un papeliño no que di que temos o uso desas instalacións de tempo ilimitado. Porque nun momento dado falamos con eles sí, bueno, ben, ti mándame que xa firmo. Vale, vale, pues firma tempo ilimitado. E firmar. Quere dicir tamén que a universidade lle ven ben porque ter unha radio que non xestionan. É dicir, nos, aparte de xestionar a radio, nos organizamos cursos, organizamos algunhas conferencias, ás veces traemos xente, e iso a universidade lle ven ben porque ten algunhas instalacións que nos cheamos un pouquinho de contido. Entón, a relación con eles mellorou bastante nestes anos. Sí, realmente nos non temos ningún tipo de convenio con eles en canto a temos que facer isto ou aquilo, nos simplemente facemos o que facemos. Polo de agora son fluidas. De feito, hai pouco tivemos outra reunión para o tema do módulo de enfrente, non? Que antes estaba ocupado por grupos de ensaio, de música, da universidade, de xente da universidade, pero bueno, non quedaron moi contentos por temas variados de, pues, de como usaban o espacio, e os quitaron de ali, e nos fixemos a proposta do espacio de escola de radio. Neste caso, digamos que eles é unha escola de radio e asociacionismo, de maneira que tamén outras asociacións universitarias, porque nos, aparte de ser unha asociación cultural, estamos dentro das asociacións universitarias. É dicir, que cumplimos co censo de X universitarios dentro da asociación, que é o que hai que cumplir, e polo tanto eles ven ben que outras asociacións podan ir ali a ese espacio que nos imos a condicionar para outras asociacións universitarias podan facer ali cursos. É dicir, les damos cousas que les non fan, non? E que nos si facemos a cambio de ter ese espacio, o que nos permite ter espacio, ter teléfono, ter internet, banda universidade, é dicir, nos ofrece moitas posibilidades. Unha cousa do que el preguntou, o tema da licencia, é que a inmensa maioría das emisoras non públicas deste país non teñen licencia. É dicir que en Coruña, ata o último concurso, das 20 ou 30 emisoras que emiten en Coruña, só 7 tenían licencia. É dicir, Punto Radio non ten licencia en Coruña. Moitas emisoras, as grandes cadenas, non teñen licencia en Coruña. Por eso non nos veñen a pechar. Entón, habería que pechar o mellor 3.000 medios de comunicación. O último, creo que o último que pechou medios de comunicación con licencia foi Hugo Chávez e a que lle montaron. Así que... É dicir, digamos que é unha... O se portimaña por mí, é dicir, non, ninguén di esta é ilegal, esta hai que ir pechala porque senón saberás o que vos pasa, porque entón outro señala outra e así empezamos a señalarnos. Non pisar a ninguna que teña licencia. Eso é o que con ondas se intenta. Non sei se se queda contestada a túa pregunta. É dicir, non temos ninguna, non facemos nada para estar na universidade, estamos. Simplemente. Hai algunha outra pregunta? Vale. Bueno, compañeira de Proxecto Cárcere, compañeira Ondas de Cárcere do programa de un programa de Cuac tamén. Que bueno, Cuac non só é unha radio comunitaria, senón que ao redor dela pues, crearse
outros, por exemplo, a mí unha da, últimamente das experiencias máis interesantes parece o de Prometeo, que unha, que empezou como un programa de radio e pouco a pouco foi se convertindo en unha asociación, etc., que de xente con, es decir, con bueno, que asumiu e que aboga por reivindicar que teñen unha serie de trastornos. Eles recoñécense como xente diagnosticada de enfermidade mental. E din ao final que a xente está, que eu estou diagnosticada, pero igual ti non o sabes, tamén deberías estalo ou ninguén debería de estalo. Sí, pero bueno, que foi esa, vale, empezaron con un programa de radio, pero realmente agora teñen unha forza e un espírito de toma de decisións que me parece que CUAC tamén fai esa función, ¿no? Así que o ser tan libre e tan, e bueno, ti vas como ali e ofreces algo e enseguida poñen os medios, pues me parece que son unha Non o comentamos, eu saí agora en canto a tema de coordinadoras, porque agora lle damos moita máis importancia á formación, pero a formación para facer radio é gratuita. Cando ti queres facer radio, decir, eu teño algo que decir, pero non sei facer radio. Eu teño algo que decir, pero como fago? Pois chegas aí e damosche formación. Formación en medios, formación en asociacionismo, formación en locución, formación en técnica, formación en producción. É dicir, e despois a xente está pues, libre a pedir formación, é dicir, nos precisamos outra vez formación en tal, pues xa damos. Sí. Tedes algún sistema así de sistematización da colaboración que fai parte de un proceso colaborativo, non? Tedes así algún proceso de sistematización de toda esa colaboración que vai pasando pola radio? A ver, hai un censo de socios, hai un programa informático que censa os socios, pero diz de xente, porque claro, que decía, todo mundo participa, todo mundo desde que entra, bueno, agora mesmo se hai un número considerable de xente que digamos que lle temos en chamar, que son socios en programa. Quere decir que normalmente antes entraba xente porque tiña un proxecto propio, non? Eu teño un proxecto propio, quero facer este programa de, eu que sei, pois, de música afro. Pois moi ben, ti vas e faz un programa de música afro. Pero despois a radio engancha, pois por X motivos, igual non teño tempo para facer ese programa, antes non había posibilidades do Alexandre Bóveda, agora xa hai xente que volve a facer o seu propio programa, pero non en un horario que pode, entón o grava e despois o emite no horario que hai. E agora xa hai moita xente que xa quedou enganchada e que, digamos, non ten programa, pero fará axuda en comunitarios, está dentro das coordinadoras, leva xestión, pero non temos, agora mesmo que te decía, non temos un censo de tanta xente en esta coordinadora, é dicir, si, traballamos con, agora mesmo estamos implementando unha ferramenta de traballo que se chama Trello, que para que non a coñeza é estupenda para traballo comunitario, traballo en proxectos, está moi ben, Trello con elle, vale? Ya te lo puse ahí. Ah, vale. Vale. Pues en este caso sí que se pode visibilizar en cada coordinadora quen está traballando, ¿no? Cantidade de xente que está traballando. É dicir, pues na coordinadora de formación, pues somos 7 persoas, con seus nomes, apelidos e emails, ¿no? Para saber quenes están traballando. Agora mesmo, pois, te decía, 120 socios aproximadamente, máis ou menos máis de 20 persoas traballando no día a día, e as 120 persoas semanalmente no seu programa. Non sei se contesta a túa pregunta. E non se acabamos. Pois gracias. Bueno, reparto a que lle, isto galego. Recuerda que puedes escuchar muchos de los programas de Quack FM a través de su propio canal en iVoox. Quack FM. Nada que ver. La radio comunitaria de A Coruña.